marco dos concertos do Xacobeo, as festas de verán do Ferrol reforzan a oferta cultural e de lecer da cidade cunha programación diversa e de acceso gratuito que contribúe a dinamizar a actividade local e a atraer visitantes. O escenario principal, a Praza de Armas, acollerá esta semana 7 noites consecutivas de concertos gratuitos con artistas e bandas destacadas do panorama musical. A programación comeza con Budiño e de Ningures o luns día 24, Leire Martínez e Paula Cups o día 25, Celtas Cortos o 26, Rock Canido 27, Dani Romero, José de Rico e Henry Méndez o día 28, Bruno Cavi DJ elegido o día 29, Marlena Enol o día 30 e as orquestras La Misión e París de Noia poñen fin á programación o día 31 de agosto. O Festival de la Luz regresa este verán a Boimorto co apoio dos concertos do Xacobeo para celebrar a súa 15ª edición. O cartel deste 2026 volve traer unha oferta musical eclética con nomes como Pablo Alborán, Repion, Chambao, Nena da Conte, La Bien Querida, Ráfaga, Luarna Lubre, La Paloma, Budiño, Ona Mafalda, Cómplices e moitos máis. O Festival Emerxente Lingua Urbana aterra en Santiago de Compostela o 28 de agosto. Este evento dos concertos do Xacobeo quere converterse nunha cita referente no estilo urbano e no cartel desta terceira edición. Atopamos nomes destacados como Young Beef, xunto a artistas emerxentes galegos que están triunfando entre a mocidade, como Novelouro e Elegido. Tamén pincharán música os DJs Sote, Carlos Barral e Valenskate. Regresa á Cidade da Cultura o 29 de agosto Wake Up, que reunirá 3 destacados nomes da escena electrónica internacional, o recoñecido dúo estadounidense de Martínez Brothers, referentes mundiais do house e tech house, Paco Osuna, unha das figuras máis influíntes do techno e tech house español, e o británico Ben Sterling, un dos artistas emerxentes máis destacados do panorama actual, coñecido polo seu son fresco e a súa presenza habitual nos principais clubes e festivais europeos.